vin a carta do juzgado, eu pensei que fora dun accidente de coche que tuvera. Aí dixen, pois iremos a juicio. Pero non chegou unha carta do juzgado, eu abro, poño-me a ler e xa vexo ali máis de 6 fotos miñas, violada e drogada. Sí, porque é que non me entra na cabeza. Ademais, con unha persona que tuve en casa de 8 anos. Máis de 300 fotos miñas. Hasta que chegou un punto, eu dixen a juez, eu non quero ver máis. O seu exmarido drogouna e violouna presuntamente, uns feitos que gravou e fotografou, pero aínda non foi xulgado porque está en paradoiro descoñecido. Todo indica que fuxiu ao estranxeiro, pero a xustiza acaba de denegar a orde de busca europea, unha decisión que xa foi recorrida pola Fiscalía. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste luns 9 de febreiro. En Lugo continúan avaliando os danos tras derrubarse parte da muralla romana esta fin de semana. Os expertos coinciden en que o treito que caeu afecta a un muro de contencións en valor histórico. As intensas chuvias das últimas semanas contribuíron á caída da estrutura. Agora, os esforzos céntranse en rehabilitar o monumento canto antes e garantir a seguridade nese punto. Estamos trabajando ya para garantizar la seguridad de los viandantes por arriba con unas ciertas limitaciones. ¿Eso qué significa? Que no vamos a poder ocupar todo el alarde, sino una parte estrecha por motivos de seguridad, y vamos a permitir la circulación por esta calle también con unas cuantas limitaciones. 4 horas de traballo intenso dos bombeiros conseguiron impedir a morte de milleiros de polos en Salceda de Caselas esta mañá. O lume comezou na zona da caldeira onde había cachela acumulada, o que causou unha grande fumareda. Finalmente só houbo danos materiais. Nuestra primera prioridad al llegar fue detectar exactamente dónde estaba el incendio, que estaba focalizado sobre todo en el cuarto de caldera y en un almacenamiento de astilla picada, ¿no?, para la caldera. Y después la siguiente tarea fue impedir la propagación a lo que es la zona de la granja, ¿no?, donde estaban todos los pollos, todo eso, ¿no? Pues conseguimos cortar la propagación. A que si quedou completamente arrasada foi unha casa que se incendiou nunha aldea da Pobra de Tribes. O lume comezou no tellado da vivenda e aínda non está clara a orixe do foco. As lapas estendéronse asiña por toda a casa, só quedaron en pé as paredes. Afortunadamente a familia que reside no inmoble non quedou ferida, pero agora terán que buscar un novo fogar. Y en cuestión de minutos tuvimos que salir, no nos dio tiempo a hacer nada porque cayó el tejado, empezó a arder y no hay más que lo que, no sé si habéis visto la casa, que se calcinó por 100%, los bomberos por desgracia están muy lejos de Tribes. Empecé a ir a tallidos non sei de qué, salín, asomeime e cheguei aí que, bueno, xa estaba o tellado cheo de fumo. Entonces chamei nos seres que non sabía se estaban dentro ou estaban fora. E hoxe 9 de febreiro é o Día Mundial da Pizza, un prato de orixe italiana que xa é habitual nas mesas galegas. En Galicia hai multitude de restaurantes que a serven con masas e ingredientes de todo tipo, pero se hai unha receita que lle falla a competencia é, sen dúbida, a nosa empanada, a do país. De empanada. Sí, eu tamén. Pois eu máis de pizza. Porque en la pizza de margherita sientes el sabor de la masa, si está bien hecha, si le falta de sal, si le pusieron aceite. Creo que me gusta máis a empanada. Aquí vendemos máis empanadas, por suposto. Nin unha nin outra. Gustan as dúas, a pizza e a empanada. Os operarios da empresa encargada das obras de conservación da muralla de Lugo comezaron os traballos para arranxar o treito que se derrubou esta fin de semana. O obxectivo é garantir a seguridade e recuperar o monumento canto antes. Andrea. Sí, efectivamente, e a pesar da chuvia, os operarios xa estiveron toda esta mañá traballando aquí neste treito da muralla romana de Lugo que se veu abaixo polas intensas chuvias. O primeiro paso foi, como vedes aquí ás miñas costas, estas pedras que estiveron apartando, que son as mesmas que se van empregar para esa reestruturación. Hai que lembrar que non se trata de parte do trazado orixinal romano, senón dunha reforma que se realizou a principios do século pasado. Ademais, para maior seguridade, dende a Xunta van realizar un exame a fondo a toda a muralla romana, máis de 2 kilómetros de extensión, para asegurarse de que non haxa máis infiltracións de auga e que poida producirse máis derrubamentos neste monumento Patrimonio da Humanidade.
Os operarios da empresa encargada das obras de conservación da muralla de Lugo comezaron os traballos para arranxar o paramento derrubado a fin de semana. Baixo a supervisión do arquitecto responsable deste monumento declarado Patrimonio da Humanidade, delimitaron con barreiras o tramo afectado. Polo momento non se retiraron os materiais que caeron sobre a rolda interior, posto que están a funcionar como un contraforte. Estamos trabajando ya para garantizar la seguridad de los viandantes por arriba con unas ciertas limitaciones. ¿Eso qué significa? Que no vamos a poder ocupar todo el alarbe, sino una parte estrecha por motivos de seguridad, y vamos a permitir la circulación por esta calle también con unas cuantas limitaciones. No vamos a quitar todo lo que se ha derrumbado, porque evidentemente eso está haciendo un poco de contrafuerte de apoyo. De xeito paralelo á reconstrucción do tramo afectado, realizarase unha inspección integral da muralla co fin de detectar se precisa algunha outra actuación que evite novas derrubas a causa da auga acumulada. O inicio dos traballos chamou a atención de moitos viandantes que se achegaron para coñecer de primeira man o alcance dos danos no monumento máis emblemático da cidade. A ver canto trozo había caído, agora vexo que é un pouquiño, bueno, esas reglas ben, non pasa nada. Veño velo e veño ver a ver o que fan con eso, pero vexo que está pechado e entón non vou poder verlo. Lo que vamos a hacer, pero eso ya con un poquito más de tiempo, lo tenemos monitorizado, es una inspección pormenorizada tanto de la cara exterior como la cara interior del monumento, para determinar, en función de esa monitorización que tenemos, si ha habido alteraciones sustanciales que provoquen que tengamos que tratar de una forma singular y específica una determinada zona. Co fin de acelerar o proceso de reconstrucción do paramento derrubado, dende o Concello de Lugo ofreceronse a axilizar os permisos de obra neste monumento propiedade da Xunta. En calquera caso, os responsables da súa conservación sinalan que serán necesarios varios meses para finalizar os traballos. Investigan as causas do incendio que esta mañá se registrou nunha granxa de polos en Salceda de Caselas. O lume iniciouse na caldeira, onde había cachela acumulada, provocando unha grande fumareda. Os bombeiros conseguiron que non se propagara e os animais non se danaron. A extinción do incendio prolongouse durante 4 horas. O incendio comezou a primeira hora da mañá nesta granxa de polos na parroquia de Soutelo, en Salceda de Caselas. Cando os bombeiros chegaron, saía do interior unha intensa fumareda que tiña a súa orixe na zona da caldeira. Echaba muchísimo humo. Nuestra primera prioridad al llegar fue detectar exactamente dónde estaba el incendio, que estaba focalizado sobre todo en el cuarto de caldera y en un almacenamiento de astilla picada, ¿no?, para la caldera. Y después la siguiente tarea fue impedir la propagación a lo que es la zona de la granja, ¿no?, donde estaban todos los pollos. Afectó a la zona de la caldera y hay plásticos, también alguna lámina de plástico que protegía la zona de los pollos, ¿no? Llegamos a tiempo y pudimos impedir que los animales se viesen afectados. A rapidez na actuación evitou que o lume se propagara ata o lugar onde estaban os animais. A extinción prolongouse durante 4 horas, porén as tarefas de resfriado son determinantes para evitar que se reavive. Estamos haciendo labores de refrigeración y enfriamiento de lo que es la zona de la astilla, porque la caldera sí que la extinguimos completamente, pero al haber tanto combustible almacenado y a profundidad, pues realmente el problema es refrigerar y localizar esos focos, ¿no? No incendio traballaron os bombeiros do Porriño, o Grupo de Emerxencias de Mos, Protección Civil de Salceda e os forestais de Peinador. O propietario da granxa inhalou fume, pero non precisou de asistencia. Non houbo que lamentar danos persoais e xa hai unha investigación aberta para determinar as causas do lume. Unha familia da Pobra de Trives perdeu a súa casa nun incendio esta fin de semana. A orixe non está clara, aínda que se sabe que o lume comezou no tellado da vivenda. Só quedaron en pé as paredes. De seguida, aquí, no Galicia Noticias. As forzas de seguridade investigan a aparición do corpo sen vida dunha muller no encoro de Castrelo de Miño, na provincia de Ourense. Descoñécese polo de agora a súa identidade e serán os equipos forenses os que determinen as causas do falecemento. Foi contra as 6:30 da tarde pasada cando os membros do GES puxeron en coñecemento do 112 Galicia un operativo de rescate dun cadáver na marxe do encoro, na localidade de Ventosela. No operativo participaron, ademais do GES, a Policía Local e o 061, que tan só puido confirmar o seu falecemento. Galicia continúa baixo os efectos da chuvia intensa e continuada, así que segue a vigilancia ante a posible suba de caudal nalgúns ríos.
A Xunta mantén activado o plan Inungal con nivel laranxa nos ríos Mero, Xubia, Baliñas, Barcés e Tambre na provincia da Coruña. Na de Pontevedra vixíanse os ríos Gallo, Lérez, Miñor e Maceiras. Tamén se seguen de preto a evolución do Miño e do Limia ao seu paso pola provincia de Ourense. Unha familia de Trives con 2 nenos pequenos quedou sen nada por mor dun incendio na súa vivenda. As lapas calcinaron completamente a súa casa na aldea do Castro. Polo momento descoñeces as causas do lume. Unha campaña solidaria intentará axudarlles a sair adiante. Quedaron literalmente co posto. José Linda intentan asimilar o acontecido mentras comezan os trámites para recuperar a súa vida. Pedimos todo, hay que ir al médico, no tenemos tarjeta sanitaria, es que todo lo que una persona normal dice, voy a cargar el teléfono, yo no tengo cargador, yo no tengo un cepillo, es que has perdido toda tu vida, que dices, tienes la ropa que llevamos. Este o estado no que quedou a súa vivenda mercárana e acondicionárana hai uns 5 anos. O lume comezou o sábado, pasadas as 11 da noite, a familia non estaba na casa, foi unha veciña que nos alertou. Empecé a ir aos tallidos, non sei de que. Salín, asomeime e cheguei aí que, bueno, xa estaba o tellado cheo de fumo. Entonces chamei nos seres que non sabía se estaban dentro ou estaban fora. Sabíamos que había un fuego, pero no lo localizábamos. Él estaba en el tejado y en cuestión de minutos tuvimos que salir. No nos dio tiempo a hacer nada porque cayó el tejado, empezó a arder y no hay más que lo que, no sé si habéis visto la casa, que se calcinó por 100%. Los bomberos, por desgracia, están muy lejos de Trives. Entre que llegan, no llegan, había nieve y cuando la desesperación de que ves que arde la casa no viene nadie a ayudar. Los vecinos sí. Conseguiron salvar as vivendas lindeiras e o garaxe onde teñen a sede dunha pequena empresa apícola. Los bomberos te pueden asegurar porque fue el incendio, ¿no? Porque hay tanta calcinación, no sabemos si fue un cortocircuito, si fue la chimenea, bueno, no la chimenea en sí, porque es una calefacción de leña, que es decir, tenemos una calefacción de leña como la mitad de las casas de Galicia, y se fue la casa, se fue nuestro hogar, se fue toda tu vida, porque es lo que tienes ahí, ¿no? Xunto cos seus fillos de 5 e 7 anos trasladáronse a unha segunda residencia que teñen os seus pais na mesma aldea. Hemos ser fuertes, decimos, ¿estás bien? Sí, no estoy bien, no estamos bien, ¿cómo va a estar bien, no? Pero bueno, tienes que decirlo para hacerte fuerte tú mismo, ¿no? Y tirar para adelante, y la casa se va a hacer. La gente nos pregunta, ¿y qué vais a hacer? No, ¿qué vamos a hacer? Descombrar y levantarla como lo hicimos. Hemos perdido todo, decía el niño, pero ayer vino tanta gente a casa y trajeron juguetes, ropa, pero dice, papá, no hemos perdido todo, pero la gente nos quiere mucho. Y te derrumbas, ¿sabes? O Concello canalizará a través dunha campaña toda esa solidariedade para axudarlles a comezar de novo no rural, polo que decidiron apostar hai case 10 anos. E temos que informarlles agora dun suceso no mar que por fortuna quedou nun susto. Rescataron os 7 tripulantes dun pesqueiro que quedou escorado e a valga 30 millas ao norte da Coruña. O palangreiro Itoitz é de Muxía e ten base en Ondarroa. A tripulación xa estaba na balsa salvavidas cando os auxiliou outro pesqueiro, o Abra de Muxía, que os subiu ao bordo. Foi pouco antes das 11 da mañá. Salvamento Marítimo mobilizou o helicóptero para evacuar os mariñeiros a terra e o buque María Pita para avaliar a situación na zona. Hai enfado e impotencia entre a veciñanza de Ribeira polos roubos continuos en coches. Os ladróns actúan nos vehículos que están na rúa e tamén dentro dos garaxes. Esta mesma fin de semana, unha das vítimas gravou un coñecido delincuente forzando o seu vehículo. Vémolo de seguida aquí, no Galicia Noticias. Cuando salgo de trabajo, ver a una persona está corriendo. Yo escucho cuando cierra la puerta. Yo corrí corriendo para cogerlo y bajar rampa del garaje del ayuntamiento. Cuando hace la denuncia me dijo, esto tiene muchas denuncias, está aquí. Os veciños de varios barrios da Coruña respiran algo máis aliviados tras saber da detención da presunta autora dunha serie de roubos en vehículos que quedaban estacionados na rúa. A situación xerara preocupación na cidade de Herculina, onde a veciñanza di que fai falla máis vigilancia policial. Os roubos consistían principalmente na rotura de cristais para subtraer obxectos do interior dos coches aparcados nas rúas de varios barrios da cidade herculina. Entraban na zona da Avenida Ferrocarril, toda por aí abaixo, os mallos e todo, e entraban igual, entraban nos coches, e arriba no Ventorrillo son do Ventorrillo, e tamén. Non é de extrañar, hai bastante menudeo pola zona, onde hai menudeo hai
hai xente que precisa cartos. En unha ocasión, cando chegamos a abrir a tenda, apareceu un ferro así de metro e pico aí xunta a Marquesina, e bueno, foi a noite precisamente, o día da noite anterior que estuveran roubando polo barrio. Agora, tras a detención da presunta responsable destes feitos delituosos, unha muller de 39 anos e natural de Alacante, a veciñanza di sentirse algo máis tranquila. Sí, pero bueno, que non é solamente unha, a que se encarga de todo eso. Total, la policía los coge, tarda más la policía en cubrir papeles que ellos en salir, o sea que estamos en un ciclo vicioso. De feito, foi o que aconteceu neste caso. A muller foi detida 2 veces en 24 horas. A primeira no barrio da Sagrada Familia a madrugada do sábado, cando unha patrulla camuflada da Policía Nacional viuna romper a ventá dun vehículo e acceder ao interior. Tras pasar a disposición xudicial quedou en liberdade, pero por pouco tempo, porque na madrugada do domingo, tras roubar no interior doutro coche, os axentes volveron a prendela, desta volta nos Mallos, e o titular do xulgado de Garda enviou na prisión. Esas cousas pasan, porque aquí collen a xente 20 veces e a soltan, e despois cando a xuzgan por todo xunto, e non, bueno, as leis están así. Que la zona cada vez está peor, o sea, los Mallos cada vez no solamente roban los coches, roban todo. O que teria que haber, que non máis investigación e que estos casos que non deixen así as cousas, porque senón dun lado para outro, non? Consideran tamén que falta vixilancia policial. Indignación e impotencia entre os veciños de Ribeira polos roubos reiterados en coches tanto en garaxes como na rúa. Esta mesma fin de semana unha das vítimas gravou un coñecido delincuente forzando o seu vehículo. Atribúenlle a este individuo moitos dos roubos, pero malia ser detido en numerosas ocasións, continúa en liberdade. La primera vez cuando bajar en el garaje para llevar mi hija en el cole, y ver la ventana, la goma de la ventana está abierta. Y cuando entra en el coche, ves en el coche todo está tirado arriba del sillón. La segunda vez en la escuela del grupo, cuando salgo de trabajo, ver a una persona está corriendo. Yo escucho cuando cierra la puerta. Yo corrí corriendo para cogerlo y bajar rampa del garaje del ayuntamiento. Cuando hace la denuncia me dijo, esto tiene muchas denuncias, está aquí. Zacarí é unha das múltiples vítimas da vaga de roubos no interior de coches que se veñen producindo en Ribeira. Tras os 2 primeiros, perpetrados supostamente polo mesmo individuo, un coñecido delincuente con problemas de drogadicción, o sábado, cando o viu dando voltas ao redor do seu coche, en vez de sair correndo detrás del, gravouno para poder ter probas do delito. Yo conozco el chico. Cuando ves el chico, coge el móvil. Yo sabía, él va a mi coche. Denunciou, detiveron o suposto ladrón e ás poucas horas quedou de novo en liberdade. Na madrugada donte volveron forzar outros 2 coches neste garaxe no lugar de Fafián. Sospeitan que foi o mesmo. Os veciños din sentir impotencia ante a impunidade dos delincuentes. El policía me dijo, este chico tiene muchos denuncias, está aquí. Nosotros esperamos el juicio, ¿qué hace el juicio? Nosotros llevarlo el cárcel, el juicio, dejarlo fuera. Claro, sábese quen é, bueno, a policía me imagino que sabe tamén quen é, que o colle, pero si os xueces os botan á calle, si teñen tantos delitos, porque son delitos menores ou polo que sea, non sei como están as leyes. A ver, as leyes non están ben, non nos están protegendo. Que entran aquí, ao fin e ao cabo son 3 plantas de garaje, poden andar detrás dos coches, métense dentro, é un pouco desesperante que ao fin e ao cabo a policía faga o seu traballo, pero non haba quen toma a lei e faga cumplir de, pois se ten que ir para a cárcel, pois terá que ir para a cárcel. Nas últimas semanas son máis de 20 as denuncias presentadas por roubos no interior de coches na localidade. En apenas unha semana, un negocio de alimentación do Milladoiro, no concello de Ames, sufriu 2 roubos. Non foron grandes cantidades, pero nas 2 ocasións o ladrón foi a mesma persoa. Unha circunstancia que preocupa na zona. Así que piden máis vixilancia para evitar que esta vaga de roubos que están a padecer os pequenos establecementos se converta en algo habitual. Nunhas semanas, este pequeno negocio de alimentación do Milladoiro foi vítima de 2 roubos, un deles ao mediodía e a cara descuberta. A segunda ocasión, a semana pasada, o xoves, pola tarde e coa cara tapada. O xoves día 5, ás 8:15 da noite, volviuse a repetir o mesmo patrón, simplemente que esta vez chegou, entrou á tenda, colleu un bote grande de monedas, de propinas, que deixaba a xente para a Fundación Andrea, para axudar aos nenos necesitados, e levouno directamente.
O máis curioso é que se trata da mesma persoa que levou do interior deste establecemento un par de petos con moedas, un roubo que, ademais, quedou rexistrado nas cámaras de seguridade. En ambos os casos é a mesma persoa porque se identificaron, a primeira vez veu ca cara destapada, a segunda non, pero a dependiente identificouna cando intentou ir detrás del. Nos dous casos non foi unha gran cantidade arroubada, pero o suficiente para sentir inseguridade. Teñen medo de que se volva a repetir e, sobre todo, que empreguen a violencia. Nos sentímonos inseguros porque non sabemos en calquer momento pode pasar algo. Sí que é verdad que temos medo de que se volva a repetir, pero tamén é moi importante de transmitir aos pequenos negocios que calquer tipo de roubo se faga unha denuncia, porque inde que sea moi pouquiño, son moi pouquiños en moitos sitios, se entre todos nos xuntamos e denunciamos esta vaga de roubos, poderemos conseguir que a delincuencia non siga adiante. A persoa que entrou a roubar neste negocio conseguiron identificar grazas ás cámaras de seguridade. Por iso animan aqueles establecementos que padecen a visita dos amigos do alleo que o denuncien para axudar a evitar que esta situación se volva a repetir. Roubaba nas casas onde traballaba como empregada do fogar, pero tras varios furtos descubrirona. Falamos dunha muller que cuidaba persoas maiores en Vigo e que xa foi arrestada por axentes da Policía Nacional. A presunta ladroa roubou xoias en polo menos 3 domicilios. Aproveitaba aquí a facer labores de limpeza e asistencia para facerse co botín. Despois vendía as alfaias. A filla dunha das vítimas denunciouna. Os investigadores descubriron entón que xa roubara noutros domicilios co mesmo modus operandi. Impútanlle 3 delitos de furto tras subtraer xoias por valor de case 17.000 euros. De empanada. Sí, eu tamén. Pois eu máis de pizza. Creo que me gusta máis a empanada. Unha nin outra. Me gustan máis dúas, a pizza e a empanada. Hoxe celebrase en todo o mundo o Día Internacional da Pizza, a icona gastronómica italiana máis global. Tanto se expandiu que hoxe xa incorporamos como nosa. É un produto máis nos nosos fornos tradicionais. Alí, precisamente, buscamos semellanzas coa nosa propia embaixadora gastronómica, a empanada. Auga, sal, fermento e fariña. O primeiro segredo da boa pizza está nesta bola de masa. Es simple, no hay un secreto. La pizza es agua, harina y sal, y levadura. Se acabó. Utilizando buena harina, utilizando la materia prima, que es el embutido, los champiñones frescos, tener un buen producto es hacer una pizza buena. A masa varía segundo a rexión. A máis famosa, a recoñecida como Patrimonio Cultural da Humanidade, é a napolitana, de bordo alto e centro fino. Din que en Nápoles naceu a pizza moderna e a receita que máis veneran, a margarita. Porque en la pizza de margarita sientes el sabor de la masa, si está bien hecha, si le falta de sal, si le pusieron aceite, siente el sabor de la masa, siente el sabor del tomate y también siente el sabor de la mozzarella, si es una buena mozzarella, si es un buen producto. É o mesmo que en Italia deron en traballar a masa para convertela en pizza, aquí convertémola tamén no noso produto máis identitario. Cando se facía pan nas casas, de cando se facía unha masa, e esa masa, polo xeral, o que se facía era unha parte de pan, unha parte dun salgados, generalmente empanada en Galicia, pizza en Italia. O que se facía era aproveitar o recurso para que nos dira a maior parte de comidas posible. E se houvese que comparalas, de que somos máis? De empanada. Sí, eu tamén. Pois eu máis de pizza. Creo que me gusta máis a empanada. Yo creo que estoy máis de pizza. O certo é que empanada ou pizza poida que se san hoxe elaboracións tan famosas como maltratadas. Maltratouse moito os recheos, maltratouse moito o que é a masa, e entonces, pois vaise desvirtuando o produto. Hay pizzería all'estero, fuera de Italia, que hace las pizzas mejor que en Italia. Como en Italia es la ciudad de la pizza, pueden hacer cualquier pizza que ellos quieren, como sea, que es buena, pero no es así. O que se celebra cada 9 de febreiro é a historia, a tradición e a excelencia da pizza. O Día Mundial de Celebración da Empanada toca o 8 de abril. En Ourense andan xa na contra atrás para o Entroido, quedan apenas días para encher a provincia desas máscaras e traxes que darán paso á troula. En moitos casos, un traballo artesán para o que se precisa, din, paciencia, coñecemento e amor polas tradicións.
nunhas galerías comerciais en pleno centro de Ourense e onde Toño ten a súa zapatería. Pero non hai máis que mirar de arredor para decatarse que algo ten de peculiar. A fabricación das caretas de felo non só por felos, cada un felo fai na súa, non? Eu dedico-me a facela po que me encarga, sea felo ou sea unha persona que lle guste por o mero feito de ser un pouco chamativa, digamos, non? Di que foi a través das lembranzas dos maiores que foron quen de manter viva a tradición. Agora contanse por dúcias os que cada entroido visten a carauta e o traxe dos felos do concello de Esgos. Os felos das madamas, que tamén reivindicamos o nome das madamas, non? É un entroido ancestral. Nunca se perdeu, sempre seguiu aí estando, uns anos un pouco máis fuerte, outros anos un pouco máis débil. Son todo tradicións orais, pois ao mellor de 80 e moitos anos, 90 e moitos anos, pois todos acordan a existir, digamos. E nós a continuar, claro. E de a pouco o traballo vai saindo adiante. Podemoslle facer un pouquiño, digamos, en 3D, pois resaltarlle os pomos, as cejas, máis a boca. Aquí, por exemplo, poderíamos poñer que está esta en media produción, poderíamos poñer unhas cejas, máis un bigote, unha vez recortado. E claro que hai máis e que menos, pois mira o ceo, a ver se a chuvia quixera dar unha tregua, pero coa ilusión intacta. Xa estamos aí. Agora xa veremos a ver como nos respecta un pouco a climatoloxía, pero aínda que chova e neve, eu penso que os felos, do cual son un deles, eu penso que eso, aínda que chova ou neve, hai que botarse fora. O domingo de Entroido, os felos, trastes coma poucos, percorren as aldeas da zona norte do concello, as que lembra sempre foron berce dos felos e as madamas. Imos agora coa noticia coa que abríamos hoxe o informativo. En Carballo, historia moi dura dunha muller que supostamente foi drogada, violada e gravada pola que fora a súa parella. Un home que está en paradoiro descoñecido. Todo apunta que marchou pro estranxeiro, pero a xustiza acaba de denegar a orde de busca europea. A Fiscalía xa recorreu. Historia similar a de Giselle Pellicot, pero en Carballo non é oportunismo. O seu pesadelo comezou antes de que se fixera coñecido o caso da francesa drogada e prostituída polo seu marido. Contouno aquí na Televisión de Galicia. Pero de verdade que esta persona me fixo eso? Pois sí. Ese me dixo unha persona de fora, pero teu marido. Daquela falou de costas, pero despois de 4 anos non está disposta a seguir agochándose. É que eu non teño por que esconderme. Nin eu, nin como mulleres maltratadas, non temos por que esconder. Nós somos as vítimas, somos as que non fixemos nada. A historia é durísima, tamén como soubo por unha carta que chegou do xulgado. Dentro, o horror. Eu abro, poño-me a ler e xa vexo ali máis de 6 fotos miñas. E dixo, pero que é isto? Pero iso non podo ser eu. É que isto non son eu. E vi máis de 300 fotos miñas. E vi moitas máis. Foi cando vi máis de 8 vídeos meus. Pois salía eu inconsciente nunha cama e eu non era a única muller que había naquelas fotos. Vídeos e imaxes supostamente gravadas por quen foi a súa parella durante 8 anos e o seu amigo durante un tempo máis. Ele estaba investigando na Coruña por pornografía infantil. E daquela cando lle fixeron un registro aquí na casa dele, foi cando descubriron un disco duro comigo, cas fotos esas. Chegou a sentirse culpable. Porque moitas veces a mellor estábamos na sala falando ou na cociña e eu me despertaba pela mañá na cama e dicía, ostra, ora cando vim, non, quedaste dormida ali na sala e trouxen-teu para a cama. Claro, ti ora pensando, bote a cabeza para atrás e ora dou-me conta. E dixo, claro, agora dou-me conta, pero eu non sabía nada. Por isto digo, foi un golpe tan fuerte. O xuízo non se celebrou porque el fuxiu, está en busca e captura en España, pero todo apunta a que marchou para o estranxeiro. Pode ser que a Suíza, pero a xustiza acaba de denegar a orde de busca europea, outra lavazada máis para Tamara. Parece xusto que non o busquen internacionalmente cando saben que non está aquí. E que siga facendo yo mellor o que me fixe a min, que yo siga facendo outras persoas. Apoiada pola Fiscalía que xa recorreu, Tamara pide que o busquen para que ninguén corra o risco de sufrir o martirio no que ela, cunha filla aínda menor de idade, está vivindo. En Arteixo, unha veciña da parroquia de Oseiro leva 2 meses denunciando o abandono dun poste de telefonía que caeu por mor do vento.
Tras o colapso da instalación, o cable de liña que suxeitaba quedou ao nivel da estrada, creando un risco de accidente para vehículos e peóns. Mercedes leva 2 meses convivindo con este poste de telefonía que caeu ás portas da súa casa. Se ben foi o vento do temporal o que o tirou abaixo, a incidencia remontase ata o mes de agosto, cando chamou a súa compañía por problemas coa fibra. Dende a empresa comentaronlle que a madeira da base do poste apoderecera e a infraestrutura quedara danada. Pouco despois a conexión foi restablecida, pero o poste quedou en mal estado ata que rematou por ceder. Pasou o tempo, non viñeron a repoñer o poste ni nada porque estaba estallado pola base, hasta que non fai moito, que habrá máis ou menos 2 meses, é posible, porque a min o tempo pásame volando, e caiu o poste no medio da pista. Tuve unha gran suerte, por culpa de que é a pista que dá acceso á miña casa, e que eu salgo da miña casa co coche, e que non me quero encima. A vía de acceso á súa vivenda quedou bloqueada e foi ela mesma quen tivo que apartar o poste. Aínda hoxe continúa tirado na parcela diante da súa casa. Tamén o cable da liña que atravesa a estrada principal da rúa e toda a parcela ata chegar á súa vivenda. Deixarno a través desta finca, encontrándose o cable no medio e medio da carretera, a máis no medio e medio da pista que vai para a miña casa. Alguén romperá as narices e despois a quen se lle piden responsabilidades. Dende que ocorreu a incidencia, Mercedes chamou en reiteradas ocasións a súa compañía, que en resposta responsabiliza do problema a empresa propietaria da infraestrutura. Tamén denunciou o acontecido ante o Concello de Arteixo, que non pode facerse cargo da retirada do poste ao atoparse sobre unha propiedade privada. Volvín a chamar outra vez a R e me dixeron, dixeronme reiteradamente que era eu a que tiña que chamar eu a Telefónica. Eu, claro, dixenlle que como era eu a que tiña que chamar a Telefónica, cando son eles os responsables, de chamar e de solucionar estes problemas ao cliente. Farta da situación tras meses de agarda, Mercedes reclama unha solución definitiva. Que restauren o poste e que poñan a liña onde a teñen que poñer e que quiten o cable tanto da carretera como tamén da pista que vai para a miña casa. Os temporais de inverno non sempre son impedimento para a práctica do surf. En praias máis protexidas, como a de Bastiagueiro, no concello de Oleiros, os surfeiros aproveitan estes días para entrar no mar á procura da mellor onda. Mentres uns miran o mar embravecido desde a distancia, hai quen atopa no temporal o seu mellor aliado. Dan 4 metros de mar de fondo e está así super asequible, sin ningún tipo de peligro, y buenas olas para surfear. Pero aquí no hay peligro. O sea, ya lo veis cómo está, de gente surfeando. Poder estar en el exterior y ahí haciendo deporte, pues maravilla. Aquí está muy bien, creo que son condiciones buenas para aquí. El mar entra del oeste, por tanto entra muy directo, o sea que bien. Muy fría y revuelto, pero bueno, bien, un buen baño. O frío, o vento ou a chuvia non son obstáculo para os surfeiros máis experimentados e semeña que tampouco para os que aínda se están a iniciar nas escolas de surf. Está bien para surfear, sobre todo para iniciación y bastante bien lo vemos. Sí, que llueva o que haya viento, da igual, nos lo pasamos bien. Lo disfrutamos más, aparte, más divertido. Esta praia de Bastiagueiro, no concello de Oleiros, é unha zona máis protexida que outras próximas, como Riazor ou Orzán, no concello da Coruña, que mantiveron os accesos pechados. Pues nada, un pouco aburridos, porque no hai muchas opciones, la verdad. Solo podemos ir aquí, pero bueno, es lo que hay. Nos temos sorte neste ayuntamiento que podemos practicalo e non nos pechan a praia, pero é moi delicado o tema de tanta alerta, claro. Hay playas en las que se puede practicar este deporte y aún así, aunque hay alerta, hay zonas y los surfistas sabemos dónde meternos y dónde practicar el deporte. Saber ler o mar é a máxima de quen leva anos surfeando, unha práctica que extreman aínda máis se cadra en época de temporais.